Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero eficaz para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Encantado de estar aquí unha mañá máis con vos. E vos que tal estades, rapaces? Ben? Bueno, con badullo un pouco cheo. Estamos cheos despois da ceniña de onte. Onte fomos todos a Vilalba e organicei na miña casa para todos, entre todos, unha cea de Nadal. E o plato estrella foi o capón de Vilalba. Capón estaba bo, capón aparte sendo da casa, eso cunhas patácolas aí ao forno, eso sempre está bo. Home, a min ensinanome que a casa dos demais non se podía ir de balde. Entón, claro, cada un levamos algo. Eu collín unha terrina de membrillo da miña sogra e leveina porque dixo que iba a poñer queixo San Simón e dixen, isto ten que pegar moitísimo. Eu facer pouco fixen, pero comprei unhas cañas aí no Carballiño que son famosas e papámolas todas. Bueno, imos a comezar con mobilidade articular como sempre. Imos dun lado a outro, suave. Eso é, así que estades cheos, non? Sí. Home, Bueno, quen quere... E ti non? Eu tamén un pouquiño, pero... Vai a festín nos demos onte. Arriba, abaixo... Todo grazas a Estrella. Home, fomos todos a miña casa, Movemos ombreiros... a Vilalba, comimos capón de Vilalba, típico da lo. E que da miña rico. terra. Que rico estaba. E longueirón de Fisterra que levei eu, Bueno, por eso, pero despois cada un tuvo que ir arrimando algo, non? A ver, Cambiamos o sentido... Estaba bo o marisco, Estaba, Como se estaba. ventaba que viña de Fisterra. Eu teño que dicir que estaba todo boísimo, Non había cousa que non estuvera rica. Xuntamos as manos na cintura, dibuixamos círculos suaves... e o queixo de San Simón, non sei se o dixen. Esquecíame. Estaba. Sempre Cambiamos está o moi bo. sentido... Ti quedaches contenta cas pedras de Santiago. Home, claro. Home. Levo chas pedindo tanto tempo, é menos mal que te dinaches entre elas a cea de Nadal. Pero os canapeses tampouco estaban malos. Estaban moi ricos. Eso, xa dixen que estaba todo Juntamos as boísimo. pernas, estaba todo bo, a verdade que sí. Imos ir dibuixando círculos... Anxo, ti que tal? Eu, ben, a min o que máis me gustaron foron os postres. Eres dulceiro. Cambiamos... Eres dulceiro. Eu si, ó. Os postres que fixo Noemi, non? Porque estes compráchelos. Home, claro, unhas cañas do Carballiño, esas sempre se comeron. Bueno. Pulsos e nocellos, imos Bueno, non alá, as fixen eu soa, que me axudaron as pequechas. Por eso estaban tan boas. hacia dentro, A verdade é que cociñar en familia mola. Moito. cambiamos de pé, Fixeches ti unhas galletiñas, non, Edi? Tamén. hacia dentro, bueno... Para o Nadal, outro día. outro día sí. Bueno, outro día xa fai un tempo. Plan pero- familiar, a verdade que estuvo moi ben. Ben, imos alá, imos empezar co quecemento, imos a facer agachamentos, imos aí 30 segundiños de agachamentos, baixamos e subimos, vale, o cuño hacia atrás, pés separados a anchura das cadeiras, imos alá, imos entrar en calor, pouquiño a pouco, cada vez que subimos, embigo cara adentro, e exhalamos. Eso é. Ánimo. E veña, e última, imos a quedar aquí abaixo e xa enlazamos co seguinte exercicio, 30 segundiños de agachamento isométrico, cuño hacia atrás, mantemos aí, Ahora tamén facemos isométricos no quecemento. tamén, para entrar en calor, tamén. O isométrico como forma de vida. Vais un poquinho máis o cu... Aí. Espalda reta. Eso, aguantamos uns segundiños. Últimos segundos. 4, 3, 2, 1. Vale, subimos. Agora imos a separar os pés un poquinho máis. Baixamos abaixo e facemos esas torsións, vale? A un lado e a outro. Intercambiando, eso é, abrindo ben o peito. Soltamos o aire cara aos lados e collemos aire no centro. Collo pola nariz no centro e solto cara aos lados pola boca. Eso é.
Unha máis a cada lado. Moi ben, despaciño, imos para arriba. Eu xo dixen outro día, pa min que este home vai pedir isométricos po Nadal, porque nin que fixera promoción. Ahora que no quecemento xa un isométrico. Home, Porque agora o isométrico xa forma parte da nosa vida, entón é dimetio onde lle parece que vai quedar ben. E imos a comezar ca parte principal, imos a colocar aquí no borde da esteira. E o que imos a facer é o roll-up, vale? Imos a coller aire, doblamos dende a cintura, deixamos caer o peso do corpo e camiñamos cas mans hasta acabar acostados. Botamos o peito no chan e agora volvemos a camiñar cas mans cara atrás e colocámonos de pé. De acordo? Facemos eso 10 veces, imos baixando. Colocamos o peito, imos despegando. Talóns ao chan e subo. Doblo dende a cintura, camiñamos cas mans. Eso é. Seguimos a camiñar. Cada un ao seu ritmo. Xa quedou. Se quedas abaixo, non, Estrella? Veña, Estrella, que pode. Veña, ímolo a facer 5 veces en total, vale? Dixen 10, ímolo a facer 5. me maten o capón na gorxa. E última. Moi ben. E agora, que tal, Estrella? Ui, como se chama este? Roll up. Oi, non me gusta. Ben, collemos aire, volvemos arriba, doblamos dende a cintura e imos a acabar en cuadrupedia, vale? Baixamos, doblamos e quedamos en cuadrupedia. Eso de facer o roll-up para quen inventa esas cousas. Bueno, a ver, é un exercicio que costa, pero é que ata se me estiraban as pernas de todo, non tuven que doblar os xeonllos para... Estaba elastísima eu. Elastísima, esa palabra non existe. Pero faiseme moi difícil, claro. Facer así, erguerme cas pernas estiradas. Sin querer, sempre doblo os nocellos. Bueno, elastísima non, elastiquísima. E por que quedamos en cuadrupedia? Porque ahora vamos a intercambiar cuadrupedia ca posición de pirámide, de acordo? Entón, collemos aire e exhalo, cu hacia arriba, talóns hacia o chan. Inhalo, volvo a posición de cuadrupedia, exhalamos, posición de pirámide. Esta sí que o facemos 10 veces, vale? O anterior fixémolo 5, esta 10. Cada un ao seu ritmo. Se non chego cos talóns ao chan, non pasa nada, onde chegue. Van 7. Van 8. Van 9. E van 10. Xonllos ao chan e relaxo atrás, de acordo? As clases aquí en Pulso Activo, porque antes estábamos para estar tranquiliños, tomamos así un aperitivo antes, ceamos, e despois estuvemos de cháchara, claro, a cea hasta altas horas da madrugada. Home, claro, porque ao final cenamos moito, sempre tomamos un vasiño de viño, un chupitiño de licor, todo claro, eso despois ao día seguinte para adestrar non estás. Moi ben, imos ahora boca abaixo. Imos a estirar os brazos cara adiante. Xuntamos os pés, apretamos os glúteos e o que imos a facer é como se estuvéssemos aí dando unha abrazada, nadando. Collo aire, exhalo, despegando o peito do chan. Os pés no chan. E o que fago é despegar o peito e traballei a zona lumbar. 8. 9 e 10. Quedamos aquí, relaxamos, apoyamos a frente nas mans e quedamos aí e imos a repetir este exercicio de novo, de acordo? Me viñamos co bandullo cheo, que onte tamén trasnochamos un chisco e, bueno, de todo se nota. Cando ti o día anterior vas de troula, pois o día seguinte xa se sabe. Collemos aire e exhalo. Eso,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxamos atrás o cuiño, levamos o cubo hacia atrás, relaxo 1 segundos. Parecíamos nas películas de Esther Williams así dos anos 40, todos nadando ali na piscina, sincronizados. Bueno, para as Olimpiadas, vamos. Brazada un, brazada outro, ao final, bueno, fixámoslo genial. Que se preparen nas vacacións de verán, que nos van ver. E no seguinte exercicio, imos a seguir traballando boca abaixo, imos a facer o Superman, de acordo? Que é levantar o brazo e a perna contraria, acordámonos? Ben, ahora volvemos a esta posición e agora imos intercambiar brazo e perna contraria. Entón, collemos aire, comezamos co brazo dereito, collo aire e solto. E cambio. Intercambiando un e outro. Eso é. Ánimo. Dúas últimas. E última. Moi ben, relaxo 1 segundos. Íbamos tan acordes que parecíamos a equipa da nadadora Gemma Mengual. Home, xa somos nadadores profesionais, case. O único era bo chegar algún día algures, pero aí estamos. Ben, volvemos cara adiante. E, de novo, vale, repetimos o exercicio, collemos aire, soltamos. Eso é. Separamos o umbigo do chan. Última con cada brazo. Vale, relaxo uns segundiños. E imos a pasar a traballar boca arriba, de acordo? Íbamos todos moi coordinados. Eu non o sabía porque só podía mirar para Silvia que tiña diante, pero bueno, cada día mellor. Ao fin estamos adestrando moitos días a semana. Todos, para ser exactos. Ben, o que imos a facer é imos a elevar as pernas flexionadas formando un ángulo de 90 grados, a zona lumbar ben apoiada, toda a espaldiña aí apoiada, collemos aire e ao baixar, que a perna flexionada, toco ca punta do pé e volvo collendo aire e intercambio. Unha e outra, vale? E o movimento ven dende a cadeira, non dende o xonllo, de acordo? Non fago isto. Isto non, dende a cadeira, baixo en bloque e subo en bloque. Exhalo cando subo, vale? Cando fago o esforzo de elevar, de flexionar a cadeira cara arriba. Mantemos zona lumbar ben apoiada. Imos 3 con cada perna. Tocamos no chan, estrella, tocamos no chan, eso é. Quedanos 2 con cada perna. E última. Vale. Relaxamos zona lumbar. Levamos xonllos cara a nós. Relaxamos, cambiamos sentido. E de novo, imos a repetir o mesmo exercicio, imos a facer 10 repeticións con cada perna, collemos aire, ao baixar e solto ao subir. Estades moi caladiños? Estamos respirando. Eso é.
Eu ainda teño bandullo cheo de onte, a verdade é que hoxe todo, É o que ten no Nadal, cenas Paseios. moi pesadas e despois pagámoslo o resto do día. Moi ben, relaxo. E veña, porque xa estamos a acabar. Cambiamos o sentido. E agora o que nos queda é coller. Ahora, tal cual estamos, ben, podemos facer este exercicio, vamos facer cas pernas tiradas, pero se nos costa moito, cas pernas flexionadas, vale? E o que ven sendo é o exercicio de cruzar as pernas, vale? En horizontal, mantendo a zona lumbar, sempre ben apoiada, e cruzamos, vale? Unha por riba da outra. Entón, collemos aire, estiramos os brazos ao longo do corpo, zona lumbar ben apoiada, separamos as pernas e imos cruzando aí. Eso é. Eso é, moi ben. Veña, quedan os 3 con cada perna. E última. Moi ben, recollemos. Xa só nos queda un exercicio. Cambiamos o sentido. Que outro ou é repetir o mesmo? Non, imos a cambiar de exercicio ahora. O que imos a facer é separar as pernas, estiramos os brazos e ahora que imos a facer é ca man imos a perna contraria, vale? Elevo, flexión de tronco cara adiante e vou cambiando unha e outra. Que me costa moito así? Pois ca cabeza apoiada, ou se me costa moito así, incluso vou ca man o xonllo contrario, de acordo? Entón, vamos ir 10 veces a cada lado, collemos aire e solto. Eso, Eso. Traballo de abdomen. Eso é. Van 6. 7. Ánimo que estamos a acabar. 8. E imos ca última. Moi ben. Estiramos brazos, estiramos pernas, xa pasamos os estiramentos. Que tal a clase, rapaces? Ben. Ben, tuve moi caradiños hoxe. Concentrados, como sempre. Como sempre. Concentradísimos. Ben, levamos ahora, agarramos xeonllo, imos ao lado contrario, miramos cara a man que temos aquí estendida o brazo, a palma cara ao chan, perna de abaixo estirada, cambiamos de lado. Estalou a lombar. Si, aí estou co algo. Tamén. Sí. Craca, crac. Relaxamos. Despaciño, imos a colocarnos de pé. Suave. Ben, imos ir ahora. Coller aire arriba, separamos as perniñas un pouco, doblamos dende a cintura. Deixamos caer o peso do corpo, xuntamos as mans, imos cara a un lado. Imos cara a outro, recordade na casa podemos tirar todo o tempo que queirades. Imos cara ao centro, flexionamos un poquinho os xeonllos, imos para arriba. E damos por finalizada unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces. Sí, Oye, señor. Cheves, a próxima cea previo fin de semana, porque... Uf.